Buenos días, benvidos á Horta de Cruz. Hoxe toca coller boniatos. Ben vedes que plantei unha finca bastante boa. Entonces invitei as compañeiras, porque non sei se hai moitos, onde non hai ningún boniato, pero se os hai, xa veñen preparadas para traballar. Que sepades que os boniatos foi o ano pasado unha experiencia que fixemos con 5 pés cada unha. Pero este ano xa espabilamos un pouco, que nosotros estamos por experimentar cousas novas. E non nos deixaron plantar patacas o ano pasado, e plantamos os boniatos, a ver se se daban ou non aquí. Aqueles poucos que houve, pois, non houve queixa. Este ano xa plantamos máis. Eu xa plantei 100. Madre mía. Xa plantei 100. Para probar, porque saber sábenme. Bueno, estes plantámolos no mes de a finales de abril, a finales de maio, empezos de junio. E agora estamos no mes de octubre, é o tempo de recollelos. E para recollelos, pois vamos recollendo, temos que ben vedes que teñen bastante guía, entonces hai que deixar sempre o que é o pé. O que é o pé, por exemplo, deixalo quedar para saber por onde tens que coller. Vedes? Veades? Así. Bueno, algún xa se ve, eh? Isto non colle... O boniato non lle ataco a mildio, verdad? Pois non. Non hai que andar sulfatando aquí por mildio, non hai que nada. Sulfatar? No, logo a vir a peste, cando sepan que andamos... Sí, sí. Ai, por Dios, que esas horas. Xa botarán algo. Bueno, algo botarán, se saben que nos defendemos con outras cousas en vez de patatas. Pero están tan duros, tan duros. Oye, wow. Pero mirade. Wow. Mira. Ay, mamá. Madre mía. Isto pesa máis dun quilo, eh? Ai, máis dun quilo, sí. Ainda quedou un aquí. Sí, ainda quedou. Que preciosidade. Dá gusto velos, eh? Sí. Oh, madre mía. Ai, está furado tamén. Está furado, pero ainda é bom. Veña, Consuelo, dalle. Ajárrate. Ajárrate, que hai curva. Ajárrate. Mira. Madre mía. ¿Cuántos tienes? Dos. Tres. Cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11. Madre mía. Es más un pequeñino. Mira, de todas las formas. Tres. Mira, mira. Pero ainda hay aquí más. Madre mía. Pero isto parece un chorizo, unha lonxaña. A ver. Mi madre. Mira que chulo, eh? Ese xa dá unha tortilla. Pesa máis de medio quilo, eh? Por iso 600 gramos. Agora deixamos quedar a granel. Madre mía, mira. Mira. Este ano foi éxito, eh? Isto é... Bueno, Cruz, pero ti que fixeste? Moito esterco. Eu penso que tiña moitísimo esterco. Pero os ratos... Pero, bueno, ainda non lles atacaron moito, eh? Oh! Unha granada! Pero está hueca. Ai, madre mía, hasta a fondo. Como parece unha cara... Unha calavera. Aí está pa o Samaín. Agora que ven. Ten borrito. Oh! Mi madre. Mirade pa aquí. Que pe. Que justo. Mirade e por riante por detrás. Bueno. Ai, madre mía. Mira pa aquí, Vaya preciosidade. Mira. Ai, no. Mi madre. Mira. Pero non sei se non será mellor colleros con esa pala que cortan, non sabes, dun lado e do outro. Mira. Porque con isto moito da que tirar, e a mí xa me salta. Non é, ainda non fala. Para que te tías moedo, ó. É que vinha bota o dedo.
Como seria, mira. É bonito. Olha, toma. Bueno, arrancamos a todos os boniatos. Gracias aquí ás miñas compañeiras, que somos cómplices nestes mundos que estamos metidas, e gracias a elas por virme axudar. E agora ven o proceso do curado. Non sei se se curarán igual que o xamón. Bueno, non sei, eso ainda o teño que estudiar. Para que se me arden todo o ano. Porque aquí eu calculo que máis ou menos pode rondar 80, 90 kilos, eh? Porque os hai que pesan un kilo. E botadelle conta, se no supermercado, nas tiendas, están a 2,80 ou 3 euros, botadelle conta os cartos que aquí teño. Aburiño, hasta que faremos do curado. Chao. Vámonos indo, que canta moito sol. Eu penso. Aquí hai nos de dúas calidades. Uns viñeron de Málaga, Vélez, non? Non lle chamo. Sí. E os outros compreinos en San Ramón, onde moeche. Así que agora, habemos a ver cales son os mellores, eh? Pareceme que vai ser cativos todos, espero, bueno. Regachos moito? Non, non regei. Non regei nada. Es. Son máis cativos. Ai, mira que pirol. Sí, espera, aí hai un pirol. Ainda che está madando, eu penso. Aquí hai un perro. Mira, carando. Ai, bueno, eso non ten dúda. Sabes pero, que pero estes son moi rojos, verdad? Sí. Cantalos a ver. Vai nos chover. Eu penso que si é, non sei se non teremos que facer cola. Eu cando a xente, seguro que non sabe o que é facer cola, pero facer cola, cando estaba collendo todo aquele trabalho, chovía, había que parar. Outro día había que volver a aquela hora. Pero non pasaba a rei. Cando se cambiaba con un, se con outro. Cando se llevaba outro, non. Sí, señor. Sabes que teñes? Menos que eu. Sí. Pero bueno.